En Meis contan os días para as festas do San Bieito. Esta mañá desvelaron o programa deste ano que ten como xornada principal a do 14 de xullo. Ese día celebrarase a 32ª edición da Festa dos Callos, unha das citas máis agardadas pola veciñanza e os visitantes. Este ano o precio da ración son 10 euros e, como sempre, se obsequiará con unha cunca, con unha cazola, e tamén hai a posibilidade de reservar as mesas para 14 comensais a 150 euros a mesa. Esa mesma xornada Meis recibirá a gran protagonista do cartel deste ano, Guadi Galego, que ofrecerá un concerto no Mosteiro. E ás 10 da noite, pois, teremos o fin de festa e co prato forte das festas, que, como sabedes, é un concerto de Guadi Galego, aquí na Praza de España. A programación musical das festas complétase con orquestras como Marbella ou Satélites, así como outras moitas animacións musicais. Dentro deste apartado, mención especial merece o concerto da Coral Xuntanza de Meis, que celebra o seu 30 aniversario. Pro 10 de xullo prepara unha actuación xunto con outras 5 formacións da contorna. Vai a ser o evento que vai abrir as festas e que, convidamos a toda a veciñanza que acompañe a nosa coral en ese acto e a todas as demais que van estar ese día, que seguramente lles vai a gustar moitísimo o espectáculo. O cartel inclúe outras moitas propostas paralelas, entre elas a 4ª edición do torneo de fútbol interparroquial que abre a programación o 29 deste mes. Xa se convirteu nun referente para este concello, un día no que seguramente o deporte quede en último lugar, o que queda por diante é o compañerismo, a veciñanza, e que un día xa de festa para as 7 seleccións parroquiais que forman parte dese torneo interparroquial. E coincidindo co día grande da festa, a 9ª edición da Ruta Ciclista dos Callos da man de Armenteira e Punto. É unha ruta que os amantes da BTT les gusta, e me encanta cada ano cando a rematan, que sempre nos felicitan, porque cada ano a xente que ven lle sorprende esa ruta e lle gusta cada vez máis. E falando de ciclismo, o día 13 de xullo celebrarase unha das novidades deste ano, unha mini BTT. Complétase a programación co 8º torneo de xadrez que contará este ano tamén cun obradoiro.